unha nova suxestión en Couceiro, na librería Couceiro. María, vamos van, presentar agora outro libro, en esta ocasión, creo, María, que é de narrativa. Pois sí, libro que fala de libros. Títulas así, o libro dos libros, e é un volumen que reúne nove relatos, cada un dun autor diferente, mira, Andrea Barreira Freixe eh, Antón Rivero Coello, Anxo Sumai, Elena Villar, Inma López Silva, Marilar Alexandre, Rosalía Fernández Real, Vanessa Santiago e Xavier López López. Vale, todos son coñecidos. sí, son todos outros galos coñecidos e o que teñen en común, o que teñen en común estos nove relatos é que todos falan de libros, de librerías, de bibliotecas, é dicir o de tema central son os libros. Efectivamente, de lectura, entón cada un pois escolle unha cousa. Hai un sobre unha libreira, por exemplo, sobrereira, hai outro mí me chama atención un, por exemplo, eh o de Xavier López que Vida e desventuras dun libro de poesía, pois comeza falando o propio libro de poesía. De o Como vexo o... que hai entre nós un fato de caras novas, entón vou a ter que presentarme e comecei dicindo eso que é fillo dun poeta, dunha Pereira dun poeta porque foi o que escribiu e a Pereira porque o tema porque, non, porque foi o árbol do cal veñen as follas do, de, papel, de papel no que está escrito o libro Así uh -huh. que, xa ves, son relatos, son no relatos orixinais, moi orixinais e eu diría que moi interesantes, por lo menos ademais, súa faciliños, eh... faciliños, de sí, de ler e de o bon que teñen este eh estes estes libros é es que les un, podes deixalo, coller sí, o outro relato, e despois sí. leolos por por separado. Pois, digamos que os autores dixeron nosos amores son os libros, pois ímos pois, a escribir algo, algo sobre él. relacionado con pa que eso, para que se para pro, que pro protagonistas. Sí, sí. Pois hoxe o protagonista é o libro. e eh, que libro é? O libro dos libros. Lean estes pequenos relatos de nove autores, nove autores, autores, ah, autores sí. coñecidos.